ou te molestar un pouquinho? Miñas donas, meus señores, de Castro, de Carballedo, de Chantada, xentes chegadas de tantos sitios, querido Neto Aldán, hoxe é o día grande de Castro. San Lázaro Ramos e en Pascuas estamos. Hoxe é o San Lázaro e é a feira da carne de Castro. Miren, de Castro é un dos meus primeiros recordos. Os meus 4 anos trouxome o meu pai o xan debaixo de trasar a feira. E a hora de xantar foi ver aquel prato de pau con anacos dun bicho noxento e eu botarme a chorar. Nunca vira diante o polvo. Non chores só que che trae unha carne cocida. E desde ese día son fanático da carne ao caldeiro. Éntrame mellor co marisco. É o meu marisco de montaña. Miña nai facía moi rica e teño a comido en moitos sitios, pero como en Castro en ningún. Hai quen di que mellor na Gouxa, hai quen di que na Peroxa, onde hai 60 anos di a tía Lina que había unha morea de becerros colgados, ou en Cambeo, mesmo no Remourelle de Ribadeo ou en Salvaterra de Miño. Comparen a xente que vai comer as feiras a cada un destes sitios e xa teñen a verdade. Aquí en Castro cocen 4 casas, dan de comer a xente da feira e as dúcias de coches que traen a pota ya levan para a casa. E logo todo está cheo. Se é sábado ou domingo rebordan e a carne non chega a nada. E todos marchan fartos, como decía o cura de Lobelle. Gracias a Dios e aos nosos amos, tan cheos iles se deiten como a nós nos levantamos. Eu pediríalle ao regulador das feiras de Galicia que a Castro comprelle unha terceira feira, que do 29 a 17 vai case un mes. Aí polo 7 ou polo 8 collería unha feira máis e aposto unhas postas a que tamén estaría todo cheo, porque a carne cocida aquí é única, compartida e personalizada. Cócese toda xunta e cada un come a súa, toda grazas ao sistema dos aramios con número. Nin no famoso cocido de Lalín se come tan individualizado. Aquí unha familia encarga a carne e ten o seu aramio. Berra o carniceiro armado con gancho curvo que lle serve para controlar a cocedura. A ver, a carne do Juan Luís, que supoñamos é o número 23. Tira do aramio, saca a carne e engade e ponlle unha pouca molexa a María José. E así todo o grupo comemos da mesma fonte. Si, amigos, cocida toda xunta e logo personalizada. Hai quen di que o do aramio vende cando nas feiras cada tratante levaba o seu anaque de carne atado con cordel, metía o no caldeiro común e logo papaba o que levara. Pode ser ou non, pero o invento é xenial. E logo, ao rematar a carne, ainda ben o mellor, a cunca de barro chea dun caldo ben quentiño. Isto é unha regalía. Pido aos empresarios de Castro que o comercialicen. Xa me imagino un tetrabric que poña caldo de carne de Castro e en letra pequeniña, consúmase ben quentiño. Para facer sopas, para un caldo limpo, para un arroz, e non digamos se podemos esquecer o ave cren cando se venden as pastillas de caldo de carne de Castro, para as que tamén se aproveitarían os osos do bicho. Que esta carne e este caldo son un bálsamo, señores e señoras. Hai uns anos que a miña muller, a Vitoria, andaba moi mal do estómago e nada lle prestaba. Viñemos a Castro con ela carne e aquela noite dormiu como unha bendita. Así que a dieta de Castro é tamén unha dieta xa como a famosa dieta mediterránea e alimenta, que xa decía a miña nai, a carne cría e o peixe auga fría. E se a alguén non lle gusta a carne cocida, sempre está a carne rechada, outro manxar que tamén podería figurar no cartel: festa da carne ao caldeiro, da carne rechada e produtos locais. Pero tanta palabra non ia coller no cartel, así que por que non unha festa da carne rechada lá polo outono? En Forcadell xa teñen unha, e a nosa non lle desmerece nada, sei no ben que provei nos dous sitios. Lembro tamén que na miña infancia a carne así a secas era a carne de porco salgada e logo afumada. Era a carne que se comía nas casas a diario. Nas festas de campo comíase carne fresca, a carne de becerro. Igual os ricos tamén comían carne fresca a diario, non o sei. O meu tío cura, don Benino, o que comía a diario era pito e chegou aos 105 anos. E guardaba o osiño fino do zanco no peto como escarbadentes ata o zanco seguinte. Se ainda lles preguntamos hoxe, a maioría da xente desta zona dirános que a carne de becerro todos os días cansa, non senta. Mellor o porco, sen comparación. O caso é que no San Pixerto e nas feiras, ademais dos caldeiros de polpo, estaban os caldeiros de carne cocida,
máis de nenos nos decíamos: comeches a carne no San Miguel? Ou comemos unhas postas de carne na feira. Xa se entendía que era carne de becerro cocida nun caldeiro, de aí ven o de chamarlle carne ao caldeiro. Ademais da carne nos aramios, está a das postas ou racións, que tamén se decía unha posta de vitela. O meu curmán Benigno conta que os seus vellos de Vilaguellulfe sempre lle chamaban vitela a carne de becerro, como os portugueses. Os de Cambeo aseguran que ali naceu o costume da vitela cocida, pero a min é máis de fiar un escritor chantadino que asegura que a vitela ao caldeiro nace arredor da casa do barrio do noso Cartelos, Solar dos Penos. Pénsase que foi unha receita traída polos arrieiros maragatos leoneses, tamén se lle pode chamar carne maragata. Eles serían os que a popularizaron e os frades do Seira os que a impulsaron. Conseguiron que se convertese nun xantar non somente de frades, senón tamén de feirantes, de arrieiros e de labradores nas feiras e nas festas. Vamos, que se os curas e os frades andaban polo medio sempre a ser cousa rica e farturenta. E falando de curas, aí, ao lado, temos a placa que lembra a don Nicanor Rielo, o cura do Salto. Ele escribiu un libro hai 43 anos que debía ser de lectura obrigada no Concello, A Escolma de Carballedo, no que se recolle toda a tradición de noso. Escoiten as nomeadas dos povos que el cita: manteigueiros os da Peroxa, vaqueiros os de Castro, alboreados de Santa Mariña, famentos da Forraqueira, manteiros os de Furco, cuartilleiros os de Esmoriz e gorras tortas de Seoane. E tamén recolle: Carballedo, terra de boas mozas, que en Buciños son charroxas. Volvendo á carne cocida, por que é tan sabedeira? A auga da fonte sen cloro, o unto castelán, o cocer moita xunta de diferentes partes do animal coa gordura precisa, e máis ca nada a súa procedencia. En Castro é carne desta contorna de Carballedo, carne de moitos becerros pintos, non vale unha carne calquera. Por eso hoxe debían estar aquí falando a Marta e a Tita, o Pepe, o Xosé e o Xan, a miña familia dos parentes, que igual ata algún dos becerros que comeremos hoxe foi criados por eles. Mais eles dedicanse ao gando e non teñen tempo a palicar. E eu, como estou xubilado e ocioso, por eso me prestei a decirles a vostedes estas palabras pregoeiras. Así que quero homenexear aquí e hoxe os parentes e a toda a xente que mantén explotacións gandeiras na contorna, a pesar do baixo prezo do leite e dos becerros. Elas e eles seguen con ilusión mantendo viva a natureza que nos legaron os devanceiros, aqueles a quen lles doía a alma cando vían un eido a ermos en traballar. Grazas por manter tantas hectáreas cultivadas, evitando que se hinchan de silvas e toxos e sexan pasto fácil do lume como está pasando noutros sitios. Grazas por criar estes becerros tan saborosos. Sen estes gandeiros a festa da carne ao caldeiro non tería sentido, nin habería nada que celebrar. Eles son unha bracina contra o desarraigo da xente nova que abandona a aldea. Demostran que se pode xuntar tradición e modernidade, innovando nas explotacións e mantendo as tradicións. E eles son exemplo de que é posible vivir dignamente no rural, nas casas que herdamos dos pais e dos avós. Quero tamén felicitar a Asociación de Veciños Bobaíño pola organización da festa, que van xa 19 desde o ano 2000. Non é fácil conseguir a continuidade de tantos anos. O traballo é moito, ademais é un traballo extra. Hai que lle sacar horas ao descanso e ao sono de xente de Castro. E aquí participa todo o lugar desinteresadamente, como ten que ser nun traballo comunitario. E todos lle lo agradecemos porque o lugar merece esta festa tan multitudinaria, que a Castro era onde viña pasear a xente moza do tempo de meus pais. De paso que viñan a feira, que era o centro cultural da zona. Arredor de Castro xiraba a vida política e cultural do concello. Andamos en tempo de eleccións e voulles pedir o voto para que a súa confianza lles diga que a persoa rexeitada, claro. Conta o meu tío Manolo de Trasar que no tempo da República, cando foron votar os de Trasar, a maioría eran de esquerdas, agardaron que chegara o médico de Castro, o Laxeiro, polo que chegaban tarde. Díxolles o médico: atrasade todos os reloxos unha hora e logo entramos ali en momentos distintos e poñémonos en sitios diferentes. Non nos querían deixar votar porque pasara da hora, claro, pero o Laxeiro empezou a preguntarlles aos de Trasar que hora tiñan e viuse que polos seus reloxos ainda estaban en tempo e montouse unha boa. Pero escoiten,
chegaron ao acordo de repartiren os votos. Metade para as dereitas, que daban viño e pan de cea aos seus, e metade para as esquerdas, que non lle daban nada aos seus. Así se facían as cousas daquelas. Neses anos o meu bisavó, arrieiro de Trasar, fixo parar unha malla para que a xente viñese a un mitin a Castro, e tamén se armou follón, e tivo que sair aí a un balcón o cura republicano don Balbino Taín, que berrou: "Cóutense, señores!" E conseguiu que se calmasen. Conta meu tío que se non chega a ser o cura igual morría un home. En Castro nacemos nos papéis moitas xeracións de xente de Carballedo. Como aquí estaba o xulgado, os pais, a semade que viñan á feira, asentaban os fillos como nacidos nos días anteriores. E así sucede que en Carballedo moitísima xente naceu nos días 15, 16 ou 27, 28, vésperas de feira. Entre eles eu mesmo, que nacín un día 20 e asentaron o 28, como a moita xente. Se ven un alemán e fai un estudo 2 días de nacemento neste concello, sabe Deus que conclusión saca. Igual pensa que son as meigas da Peneda cabezuda de Milleirós. Así que xa ven que Castro foi pros meus antepasados o centro do mundo, do seu mundo. E hoxe Castro é para nós o centro mundial da carne ao caldeiro. Teño que ser breve, que xa pasa das horas do xantar. O señor José da Ribeiriña, en paz estea, botou 60 anos vindo a todas as feiras, e só viña a comer e falar. E ás 12 xa se poñía a faena. E onde van agora xa ás 12? Ainda que sexa pola hora nova, a que o cesteiro da aguada lle chamaba a tolísima. Sexamos como Ribeiriña e manteñamos a tradición. Só vimos comer e falar. E supoño que serían previsores e teñen encargada a súa posta. Así que teño que ir rematando. Para min non hai nada máis grande que volver á terra onde nacín para falarlles aos veciños no día da festa, no día dos produtos da terra. Ademais da carne, a leña de Carballedo, a auga da fonte, o queixo, marmelo, empanada, o viño, a augardento, o licor café, o pan, todo daqui, ademais do porco celta e as favas de Lourenzá. Produtos de calidade e a un bo prezo. Todo iso nos espera no xantar. Que ao rematarlles poidamos berrar aos de Castro un dito que me ensinou o meu padriño, o cura do Incio. Gracias a Dios e a Ister, señores, as nosas barrigas parecen tambores. Quero rematar cos versos de esperanza dun poeta labrego, o Emilio do Grande de Trasar, que escribía versos mentres gardaba as vacas. Detrás diste pobo hai un camiño, ao final dise camiño hai un soño. Así que viva a feira da carne ao caldeiro e produtos locais, que se manteña moitos anos e todos nós a vexamos.